Os contedores verdes pro residuos que non se poden reciclar teñen os días contados nas rúas de Pontevedra. Nas próximas semanas serán substituídos por uns de cor gris. Ten unha peculiaridade, que é que o resto antes era o de cor verde e agora vai pasar a ser de cor gris. Entón é unha novidade e para que a xente non se líe porque vai desaparecer o verde, entón no mellor non van saber onde botar os residuos, e para explicarlles e a clarificar un pouco esta nova situación. O vindeiro luns 2 de marzo comezarán a repartirse 875 unidades de carga lateral e outros 443 de carga traseira, destinados para zonas con pouco espazo, especialmente no rural. A instalación dos marróns pros biorresiduos comezará a finais de marzo. Serán 355 unidades. E explicar que vai haber unha campaña de información co obxectivo de dicirlle á poboación, aos veciños e veciñas de Pontevedra, que o que é fundamental na nova campaña desta é a de separar, que os residuos que se os separamos se convirten en recursos. A maiores repartiránse 27.000 folletos que se buzonearán nas vivendas do concello. Aquí, ademais de explicar que se pode depositar en cada colector, tamén se informa dos 32 contedores de aceite doméstico totalmente instalados, a recollida de pilas e os futuros puntos limpos móviles que se desplazarán por distintas zonas da cidade. Outro dos cambios refírese ao funcionamento da recollida de voluminosos. Antes se chamaba por teléfono e se deixaba ao lado do contedor, e agora estamos pensando en facelo a demanda. A xente vai poder chamar, vai quedar coa empresa de recollida e os vai depositar, vai xa a ser directo o intercambio. Os que xa se poden ver nas rúas pontevedresas son os novos contedores de cartón e papel, de cor azul, de vidro verdes e os de envases que manteñen o amarelo. En total son 3.177 unidades, sumando os grises e os marróns, as que se renovan no marco do novo contrato de residuos. O remate definitivo da implantación de todos os colectores está prevista para a última semana de abril.